Como xa é coñecido, o proxecto da empresa portuguesa Altri de instalar unha pretendida planta de fibras téxtiles na Galiza arranca hai 3 anos, sendo aínda Núñez Feijóo presidente da Xunta. Digo porque arrancou xa da man do goberno galego do Partido Popular e fixo de maneira fraudulenta, como digo, presentándose como unha fábrica de liocel, de fibras téxtiles sustentáveis, cando na realidade o que é unha macrocelulosa 3 veces máis grande que Ence na ría de Pontevedra, altamente contaminante e que pretende instalarse nunha zona enormemente sensível. Por iso se ven calificando a Altri dunha auténtica bomba ambiental no corazón da Galiza que terá un enorme impacto negativo nas comarcas de Ulloa, Terra de Melide, do Ulla, do Sar e tamén na ría de Arousa, unha ría especialmente rica e produtiva que pode ver afectada toda a súa produción marisqueira da que viven millares de persoas. E esa é a razón pola que conta cun rexeitamento, cunha oposición maioritaria da sociedade galega que xa se mobilizou masivamente en reiteradas ocasións. Como digo, este proxecto ven da man do Partido Popular. De feito, Altri, a través de Greenfiber, constituíu unha sociedade con Grenalia, da que é directiva Beatriz Mato, que foi conselleira de Medio Ambiente na Xunta de Galiza, e pretende recabar dos 900 millóns que di que necesita 250 millóns de fondos públicos. Quer dicir, quer instalar un grande negocio que terá un impacto brutal negativo na economía, na sociedade galega e que, ademais, o paguemos fundamentalmente con fondos públicos. O que é certo é que o Goberno vén de facer público que lle denegou a solicitude no PERTE de descarbonización, e esta é unha boa noticia, mas é verdade que existen outras posibilidades de financiamento, ben a través dos chamados proxectos importantes de interese común europeo ou calquera outra axuda directa. E nós entendemos, o BNG entende, que non pode ser financiado este proxecto con fondos públicos, porque ademais incumpre claramente o regulamento 852/2020 da Unión Europea relativo ao establecimento dun réxime para a promoción de investimento sustentável, na medida en que nin contribúe a mitigar o cambio climático, a adaptarse ao cambio climático, nin favorece un uso sustentável e a protección dos recursos hídricos mariños, nin contribúe a unha transición para unha economía circular, a prevención e control da contaminación ou a recuperación da biodiversidade dos ecosistemas, senón precisamente todo o contrario. Incidirán negativamente niso, entre outras cousas, nunha maior eucaliptización do noso país e, por tanto, tamén na perda de biodiversidade e de ecosistemas singulares como da Serra do Careo. É verdade que este proxecto conta cunha declaración de impacto ambiental favorável da Xunta de Galiza, unha declaración, hai que dicilo, máis que cuestionável, e máis política que técnica, porque hoxe sabemos que máis de 90% dos informes foron asinados por cargos de libre designación, desde directores e directoras xerais, subdirectores, xefe de área, xefe de servizo, e só 2 enxeñeiros asinaron parte dos informes desa declaración de impacto ambiental. Pero o que realmente preocupa e que nunca se analizou é o custo, a oportunidade, o impacto negativo no emprego que pode ter na actividade agrogandeira da zona da Ulloa, na actividade de turismo sustentável alrededor do Camiño de Santiago nesa propia zona e tamén na actividade pesqueira e marisqueira da ría de Arousa. E, por tanto, nós o que queremos é que os recursos públicos que deben ir para unha industrialización sustentável, e nós defendemos a industrialización do noso país, porque un país que queira ter futuro necesita industria, máis industria sustentável, industria á altura das necesidades e tamén do desenvolvemento das potencialidades que ten Galiza. E esa non é precisamente Altri. Por tanto, reclamamos ao Goberno que non pode dar ningún só euro de diñeiro público para un proxecto contaminante e negativo para o noso país como de Altri. Moito obrigado.